O turismo xera un impacto económico anual de case 500 millóns de euros na comarca do Salnés. Esa é cando menos a estimación que manexa a Mancomunidade. No 2024 a comarca contabilizou 1,7 millóns de turistas, un 8% máis que o ano anterior. Son datos que se desprenden do informe presentado hoxe polo organismo comarcal, xusto ás portas do arranque da ponte da Semana Santa. No sector teñen un ollo posto no ceo ante as malas previsións meteorolóxicas. Que tal, saudos? En Sanxenxo agardaban unha ocupación de arredor do 70% condicionada a reservas e cancelacións de última hora por mor do mal tempo. Vémolo todo de contado antes titulares. A CIGA denuncia situacións de acoso e incumprimento do convenio colectivo nos supermercados Froiz da provincia da Coruña. Esta mañá desenvolveron unha concentración en Boiro. Exixen que se respecten os dereitos dos traballadores. A empresa Sieit, asentada en Cambados, vai ampliar a súa planta. A partir da semana que ven comezarán os traballos que permitirán duplicar a capacidade productiva desta piscifactoría. Uns traballos que se van prolongar ata finais de 2026 e que suporán un investimento de 12 millóns de euros. O BNG rexistra varias iniciativas no Congreso para reclamar ao Goberno Central que rexeite calquera posibilidade de utilizar as rías galegas e en particular a da Arousa como punto de depósito de materiais procedentes de dragados portuarios. A proposta do BNG pide ademais a clausura definitiva do punto de vertedura situado nas proximidades de Sálvora. Noia recupera o seu antigo cineclube. A iniciativa xorde da man dun grupo de amantes da sétima arte co apoio da Concellería de Cultura. As proxeccións iniciaránse o vindeiro 11 de maio no Coliseo Noela e prolongaránse ata o 8 de xuño, grazas tamén á colaboración de Cine Numas, que está deseñando a programación. E Vilagarcía exerceu hoxe como sede dunha xornada de convivencia de fútbol praia organizada pola Federación Galega de Fútbol. 120 rapaces e rapazas de 8 a 18 anos deronse cita na Compostela. Ali puideron entrar en contacto con esta disciplina baixo a mirada tamén dos seleccionadores galegos, tanto da competición masculina como feminina. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos coas previsións turísticas desta Semana Santa. Semana Santa pasada por auga aquí nas Rías Baixas. O sector turístico mira con preocupación o ceo ante as posibles cancelacións. En Sanxenxo agardaban superar unha ocupación do 70%, algo pouco probable tendo en conta que na Semana Santa as reservas de última hora son fundamentais. Neste concello, 7 de cada 10 establecementos aproveitan esta ponte para arrancar a temporada. Hoxe máis que nunca o Salnés está moi pendente do ceo. As malas previsións meteorolóxicas auguran unha campaña turística de Semana Santa peor do que se agardaba. En Sanxenxo botan en falta as típicas reservas de última hora, claves nesta ponte. O tempo está xogando en contra e, bueno, iso fai que estas reservas de última hora, que sempre son as que fan aumentar o que a Semana Santa sea moi boa ou boa, pois están faltando. Entón a verdade é que, bueno, un pouco con resignación e vendo un pouco como vai evolucionando a situación. En Sanxenxo manexa unha previsión de ocupación de ata o 70% a espera das posibles cancelacións daqueles que prefiren non vir por culpa do mal tempo. O que pasa é que Semana Santa, bueno, é moito de última hora tamén, porque entre o 50 e o 60% da xente que nos visita en Sanxenxo en Semana Santa son da propia comunidade galega e son xente que pode decidir a última hora collendo o coche, desplazándose sin ningún problema. Entonces, bueno, a Semana Santa sempre foi a fecha, o período vacacional de temporada alta máis volátil, no sentido de que dependemos máis do tempo. A Semana Santa supón para a maioría dos establecementos de Sanxenxo o arranque da tempada. 7 de cada 10 abren a partir desta ponte. Calculamos en torno ao 70% dos establecementos de alosamento van a estar abertos. O sea, como dicía, é o comenzo da temporada que se desarrolla ahora mismo desde agora hasta o ponte de outubro. Logo hai outros establecementos que abren un pouco máis para diante, pero é o comenzo da temporada. E Chobo Fagasol, lembran dende CETS, a comarca ofrece un amplo abano de opcións lúdicas e culturais coas que vivir unha experiencia completa, aínda que sexa acompañados dun paraugas.
Bueno, con bo tempo ou sen el, a comarca preparase para esta ponte da Semana Santa. En Vilagarcía, por exemplo, estiveron estes días poñendo a punto os areais do municipio. Caso, por exemplo, da praia do Preguntoiro en Vilaxoán, onde gravamos estas imaxes. Neste concello, por certo, tamén coa vista posta na Semana Santa, xa ondean as bandeiras de Sendeiro Azul que a Asociación de Educación Ambiental e do Consumidor outorga. En concreto, estes distintivos concédense por segundo ano a Vía Verde do Salnés e a ruta mariñeira de Vilaxoán ao Carril, un reclamo para a cidade xunto cos areais para estes días de Semana Santa, porque chova ou non chova, sempre é unha boa idea chegarse ata as praias ou estes sendeiros para gozar dun bo paseo. E metidos de cheo na campaña desta Semana Santa, hoxe a Mancomunidade do Salnés fixo balance dos datos turísticos de 2024. A comarca recibiu 1,7 millóns de turistas o ano pasado. Con respecto a 2023, o número de turistas que pernoctaron na comarca medrou en máis dun 8%, coa parte positiva de que estiveron máis repartidos ao longo de todo o ano. Segundo os cálculos do organismo, este desembarco supuxo un impacto económico na zona de case 500 millóns de euros. Dos datos facilitados hoxe despréndese outro destacado, o incremento constante das vivendas turísticas roldando case na comarca as 29.000, o que por outra banda agrava aínda máis o acceso á vivenda na zona. O Salnés consolídase como o gran destino turístico de Galicia. No 2024 a comarca contabilizou 1,7 millóns de turistas. Do ano pasado a este ano medramos un 8,25%. Estamos falando 161.334 turistas máis, solo de crecemento. A Universidade de Vigo estimaba no ano 2003, cando fixo o primer plan estratégico co Salnés, tiña 100.000 turistas ao ano. 100.000 ao ano. Nos medramos 161.000 do ano pasado a este. Turistas reales aloxados. O incremento repártese polos 9 concellos da comarca. Encabeza Sanxenxo con case 650.000 turistas, seguido do Grove con 300.000 e Vilagarcía con máis de 200.000. O mes máis intenso foi agosto, cando o Salnés recibiu máis de 430.000 persoas. No mes de agosto xa non podemos medrar moito máis. Estamos acadando cotas que están rozando o 100% de ocupación técnica. Bueno, xa non vamos a poder medrar moito máis, xa digo, no mes de agosto. Con todo, o incremento de visitantes repártese ao longo de todo o ano. Pero que este crecemento estáse producindo nos distintos meses do ano, o que vimos falando sempre de desestacionalización. E iso é algo moi importante no que temos que traballar as administracións precisamente para que ao longo de todos os meses poida haber turistas. En canto á procedencia, destaca o turista da provincia, seguido de outras partes de Galicia e Madrid. No aspecto internacional, Portugal volvese o principal emisor cun forte incremento do turista británico, mentres que o alemán vai a menos. Todo isto, explican dende a Mancomunidade, está a xerar un gran impacto económico que hoxe por primeira vez cuantificaron. Deixa máis de 500 millóns de euros de forma directa. Non falamos a indirecta, de forma directa. É dicir, que o turista solta esa pasta nesta comarca. A día de hoxe o Salnés ofrece case 59.000 camas, case a mesma cantidade que o que ofrecen en conxunto as 7 grandes cidades galegas. Salienta o forte incremento das vivendas turísticas roldando case as 29.000. Para algúns isto agrava o acceso á vivenda na comarca. Para a Mancomunidade é unha oportunidade para concellos como Ribadumia, Meis ou Meaño. É un problema grave en zonas tensionadas. Indudablemente, debe ser regular en zonas tensionadas. Pero a vivenda turística non debemos esquecer que é un recurso importantísimo para aqueles concellos pequeniños que non teñen infraestructura. No acto desta mañá tamén participaron José Aspérez, delegado de Turismo na Mancomunidade, e o vilanovés Javier Tourís, deputado provincial. Ambos coincidiron na importancia da colaboración institucional entre todas as administracións para acadar o que cualificaron de bos datos turísticos. E ainda falando deste sector, Pontevedra moviliza case medio millón de euros para actividades de formación pro sector turístico e Pontevedra Capital Gastro. Son iniciativas enmarcadas no Plan de Sostibilidade Turística en Destino Pontevedrés e teñen un prazo de execución de 12 meses. O obxectivo é fomentar a cultura gastronómica baseada no produto sostible e de proximidade, aproveitando o conxunto de actividades previstas no contrato. Cabe destacar ademais que o mercado aparece como elemento nuclear das distintas propostas. Se presentan dous lotes, xa que estamos falando de mercado. O primeiro para formación
para o sector turístico, que son actividades formativas vinculadas á digitalización dos profesionais do sector, así como a innovación en materia gastronómica, con aprendizaxe de novas técnicas, produtos, etc. E o segundo sería actividades no marco do mercado destinadas a poñer en valor o produto de proximidade do mar e da terra, así como os oficios e a cultura vinculada ao produto ao tempo que se dinamiza o mercado de abastos. A CIGA denuncia situacións de acoso laboral e o incumprimento do convenio colectivo nos supermercados Freud na provincia da Coruña. Esta mañá desenvolveron unha concentración en Boiro. Exixen que se respecten os dereitos dos traballadores nun sector, din, xa de por sí precarizado. Delegados sindicais da CIGA concentrábanse esta mañá ás portas do Hiperfreud en Boiro para denunciar a situación que están a padecer os traballadores non só deste centro, senón de todos os establecementos da provincia da Coruña. A elevada carga de traballo que está a repercutir na saúde dos empregados súmanse situacións de acoso e ameaza por parte dos seus superiores. A empresa négase a cubrir baixas, vacacións, licencias. Están a proliferar os contratos a tempo parcial en detrimento dos contratos a xornada completa. Esta elevada carga de traballo o que está a provocar é que as persoas padezan doenzas tanto de carácter físico como psicolóxico. As persoas que están de baixa teñen que soportar as presións por parte de recursos humanos para que abandonen a súa baixa e se incorporen ao seu posto de traballo, porque ademais de padecer a problemática xeral da precariedade que se padece en todos os centros de Freud da provincia da Coruña, aquí os traballadores e as traballadoras teñen que soportar, digamos, as maneiras pouco axeitadas de dar ordes por parte da encargada e do seu supervisor. Incluso teñen que escoitar comentarios do tipo de non te vou despedir eu, perdón, vas a marchar ti polo teu propio pé, ou eu non teño problemas en poñer cartos do meu peto para despedirte. Denuncian dende a CIGA o incumprimento do convenio colectivo, así como a asignación de tarefas que non son propias dos postos de traballo, como a limpeza dos baños que deben asumir os traballadores. A nova asignación de tarefas de limpeza e ollo inclúe os retretes. A limpeza non só é o chan dos supermercados, inclúe os retretes tanto do persoal como da clientela. Nós, desde a CIGA, temos solicitado un plus de limpeza para quen voluntariamente realice estas funcións, a empresa négase a pagalo, ademais incumpre sistematicamente o convenio colectivo en canto a conceder licencias, conceder vacacións no verán, como é o caso deste centro de traballo, porque hai localidades según a empresa que son máis turísticas e, polo tanto, os traballadores e as traballadoras non teñen dereito a vacacións. Tras unha primeira concentración en Santiago e esta en Boiro, dende a CIGA teñen previsto seguir movilizándose en distintos centros de toda a Coruña, en solidariedade cos máis de 1000 traballadores con que conta a cadea na provincia. A empresa Sieit, asentada en Cambados, vai ampliar a súa planta de linguados. A partir da semana que ven comezarán os traballos que permitirán duplicar a capacidade productiva desta piscifactoría. Uns traballos que se van prolongar ata finais de 2026 e que suporán un investimento de 12 millóns de euros. A ampliación permitirá que esta piscifactoría acade as 900 toneladas de linguado ao ano e sume medio cento de traballadores. Esta mañá visitou a compañía o conselleiro do Mar porque este proxecto opta a unha posible axuda da Xunta para sufragar esta ampliación. Segundo avanzou Luis Villares, a empresa podería conseguir fondos públicos para financiar ata o 50% do investimento previsto. Lo que vamos a hacer es un edificio gemelo al actual, más modernizado, más eficiente, con menor coste de producción, pero es duplicar lo que tenemos, es duplicar la capacidad productiva. Nosotros trabajamos en un sistema en recirculación, es decir, utilizamos un 3% máximo del agua total que necesitan los peces para sobrevivir. Tratamos el agua de entrada,
para evitar que entren patologías, para que la calidad del agua sea adecuada, aunque siendo de la ría de Arousa, pues ya sabemos que es buena. Os niveles de axuda, pois tamén unha vez que se faga a valoración final, pois tamén veremos cal é a que vai a ser. Como máximo teria que ser un 50% de axuda, se entrara dentro das empresas que puderan optar a esta axuda e bueno, pois un poquinho, pois unha vez que se remate o proceso, pois xa veremos cal é a aceptación, se hai algún tipo de dificultad, etc. E o BNG rexistra varias iniciativas no Congreso a través do seu deputado Néstor Rego para reclamar ao Goberno Central que rexeite calquera posibilidade de utilizar as rías galegas, en particular a da Arousa, como punto de depósito de materiais procedentes de dragados portuarios. A proposta do Bloque pide ademais a clausura definitiva do punto de vertedura situado nas proximidades da illa de Sálvora, así como a realización de estudos ambientais que permitan avaliar o impacto económico e ecolóxico deste tipo de prácticas sobre un ecosistema de alto valor. O deputado nacionalista denuncia que a escolla deste punto de vertedura non se fixo con criterios ambientais nin con participación pública, senón que responde a unha política de feitos consumados que ignora tanto a riqueza natural da zona como os intereses do sector pesqueiro e marisqueiro. Bueno, en plena Semana Santa, a Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue fai un chamamento á poboación para que non se baixe a garda e que continúen as doazóns. Vémolo despois da publicidade. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Executivo rianxeiro ven de proceder á adxudicación da primeira fase do proxecto para o cambio das luminarias do paseo marítimo. Segundo informan fontes municipais, esta primeira fase permitirá renovar o treito comprendido entre Setefogas e a Carballeira. As luminarias actuais vanse sustituir por outras de maior eficiencia enerxética que empregarán tecnoloxía LED. A intención do Concello é que antes do remate do actual mandato poida estar renovado a totalidade do sistema de iluminación do paseo para así garantir o seu uso e desfrute por parte de toda a veciñanza durante todo o ano en condicións de seguridade. Seguimos con outros asuntos. O vindeiro 26 deste mes de abril, os pontevedreses volverán marchar cara a Santiago para fomentar a doazón de órganos, sangue e tecidos. A Pontevedrada cumpre a súa 15ª edición gozando de boa saúde. De feito, agardan superar o milleiro de participantes nesta marcha nocturna e ininterrompida a pé dun 67 km de lonxitude que transcorre entre a capital pontevedresa e a de Galicia. Facendo forza nesa idea que sempre guiou a Sampo, desa persistencia e ese demostrar que os camiños longos tamén son os máis bonitos de percorrer, insistiron e hoxe temos unha proba que bate récords de participación. A Pontevedrada é un evento na nosa cidade non só polo que reivindica, senón para o que implica. Implica poñer no foco e darlle visibilidade a todas as persoas que doaron ou deron vida para que outras persoas volveran a vida. No es lo importante el número. Lo importante es que se vayan llenando los bancos de sangre, que se vayan haciendo la gente donante y, bueno, recordar que en el mes de febrero, aunque estamos siempre a la cabeza y presumimos presumimos, vamos a decir, de ser el primer país de donantes del mundo, no hay que olvidar que en el mes de febrero en Murcia se murió un chico con 28 años porque no llegó un corazón a tiempo. Y bueno, el equipo sanitario va creciendo porque consideramos que es necesario, ¿no? Sobre todo llegado a ciertas horas, más que nada por las pájaras y por todas estas historias que se van sucediendo, ampollas y tal. Y bueno, pues cada vez este año llevamos 4 coches de voluntarios con sanitarios y llevamos una ambulancia. Entonces, bueno, y después, bueno, los coches con el avituallamiento, aguas, bocadillos, fruta y todas esas cosas. En plena Semana Santa, a Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue fai un chamamento á poboación para que non baixe a garda. Recordan que, a pesar das vacacións, continúa habendo moitas persoas nos hospitais que precisan recibir unha transfusión sanguínea por operacións, trasplantes ou mesmo accidentes de tráfico. Para poder atendelos, calculan dende a Axencia, en Galicia precisanse preto de 500 doazóns de sangue cada día. Na actualidade teñen as reservas en nivel baixo os grupos A positivo, 0 positivo
e 0 negativo. A diario percorren os concellos de Galicia 10 unidades móviles para achegar a posibilidade de doar á veciñanza de todo o territorio. Unha destas unidades estivo hoxe en Vilagarcía, onde gravamos estas imaxes. E a investigadora Inés Gómez Otero recollerá o vindeiro martes o 6º premio Ramiro Carregal de Investigación en Cardioloxía. Vaino facer no transcurso dunha gala que dará comezo ás 7:30 da tarde no Hotel Monumento San Francisco de Santiago. O xurado decidiu premiar o traballo sobre enfermidades vulnerables cardíacas que se levará a cabo no Clínico de Santiago en colaboración co Hospital La Fe de Valencia para identificar de xeito precoz a pacientes con insuficiencia mitral severa que non responden ao tratamento convencional. Xunto con Inés Gómez, responsable da Unidade de Insuficiencia Cardíaca Especializada de Santiago, recollerán o galardón os demais membros do seu equipo nun acto que estará presidido polo conselleiro de Sanidade e contará coa asistencia do promotor deste premio, Ramiro Carregal, e demais membros do xurado. O premio está dotado con 30.000 euros. Noia recupera o seu antigo cineclube. A iniciativa xorde da man dun grupo de amantes da sétima arte co apoio da Concellería de Cultura. As proxeccións vanse iniciar o vindeiro 11 de maio no Coliseo Noela e prolongaránse ata o 8 de xuño, grazas tamén á colaboración de Cine Numax, que se está encargando do deseño da programación. Os amantes do cine de Noia e tamén da comarca poderán volver a disfrutar das proxeccións cinematográficas no Coliseo Noela, tras a constitución dun cineclub, que levará por nome Claudio Guerín. A iniciativa xorde dun grupo de veciños afeccionados ao cine de autor independente en versión original, que non chega a todas as salas. El cineclub surge de una necesidad de hace muchos años que en Noia no tenemos acceso a cine y como espectadores habituales pues considerábamos que sería interesante tener un cineclub en Noia. Le propusimos al ayuntamiento la idea del cineclub y nos apoyaron desde el principio y luego gracias a Numax, pues que nos han apoyado en todo el diseño de programación, pues podemos presentar esta buena idea que creo que va a estar muy bien para el concello y para toda la gente que quiera venir a ver cine a Noia. A proposta conta co apoio do Concello, que dende un primeiro momento se mostrou moi ilusionado no proxecto, e coa colaboración de Cine Numax, que se encargará do deseño da programación. Intentar que estos domingos sea un domingo que é o que intentamos buscar como o punto ese de pasarte un domingo inteiro en Noia, e que acabes nunha sala de cine, do cine como deberíamos de ver todos, e por eso, agradecerlle, que algo de que parte da sociedade, que se conta con xente profesional, donde a institución ten que apoiar. Para abrir boca xa teñen organizado o primeiro ciclo de cine, que se desenvolverá do 11 de maio ao 8 de xuño, incluindo películas como El 47, Flow, Un mundo que salvar ou Sorda, entre outras. Un criterio creo que bastante claro, non? De intentar que sexa, digamos, que cheguen películas de relativa cercanía coa súa estrea. Non é posible que sexan exactamente estreas, pero son películas moi recientes, películas de hai un mes ou hai 2 meses, a maioría dos casos, o cal fai que todavía estean un pouco nas revistas especializadas, nos comentarios e na memoria da xente, non? Entón, esa é un pouco a idea. Outra idea tamén é que sexa unha programación variada, moi, digamos que hai propostas un pouco para todos os públicos que pouco a pouco se vayan familiarizando con este tipo de linguaxes que son un pouco diferentes, non? As do cine, digamos, máis mainstream ou habitual das áreas dos centros comerciais, pero que creemos que son moi accesibles e que teñen temáticas como moi, que son fáciles de recoller pola xente. As entradas a un custe de 3,5 euros poderán adquirirse de xeito anticipado na libraría Sementeira, no bar Jaratusas e no Café Tamara, e posteriormente tamén nas propias taquillas do Coliseo Noela. As sesións serán os domingos ás 7 da tarde. E seguimos falando de cultura. Esta mañá presentábase na Pobra o 6º ciclo victoriano García Martí. A programación vai se desenvolver os días 25 e 26 deste mes de abril. En elas, ademais da tradicional ofrenda cívica, incluirase a presentación dunha nova publicación de Fiestra del Madrigal, un resumo do discurso pronunciado polo escritor no Teatro Liceo de Ourense en maio de 1913.
Un ano máis, a Concellería de Cultura da Pobra e o Museo Valle Inclán organizan o ciclo Vitoriano García Martí, que chega este ano á súa sexta edición. As actividades programadas co gallo de dar visibilidade á figura do escritor, fillo predilecto da Pobra, desenvolveránse a fin de semana do 25 e 26 deste mes de abril. Nos gusta máis esta época, xa na primavera, para darlle esa visibilidade a Vitoriano, non? Esa visibilidade que creemos que se merece, fillo predilecto da Pobra do Caramiñal, un escritor que é como si estuvera nos tempos de agora. Quen lea Vitoriano García Martí pode darse conta de que sería perfectamente un escritor de hoxe en día, porque os seus artigos, a verdade é que é moi moderno, moi adiantado ao seu tempo, feminista. O primeiro día cunha charla coloquio a cargo de Antonio González Millán, que falará sobre a viaxe de García Martí e Valle Inclán á Costa da Morte no ano 1925 e a presentación posteriormente dunha nova publicación, Fiestra del Madrigal, un resumo do discurso pronunciado polo escritor no Teatro Liceo de Ourense en maio de 1913. Este ano se edita unha das poucas conferencias que se conserva o mecano escrito, porque Vitoriano foi un conferenciante moi solicitado en toda Galicia e no resto de España e pronunciou centos de conferencias. Que pasou? Pois que só coñecemos a noticia a través da prensa e moi raramente o texto. E esta era a ocasión para reeditar un texto que sí que conservamos no arquivo do museo. Os actos terán continuidade o sábado 26 pola mañá, cun pasarrúas a cargo de Os Carabeiros e a tradicional ofrenda cívica ante o busto do autor, na praza que leva o seu nome. Ás 12, na praza de Don Vitoriano García Martí, vai ter lugar a ofrenda cívica diante dese busto que está feito pola Diputación da Coruña, pero a imitación do que lle fixera Mateo Larrauri, o profesor de escultura que hubera no Caramiñal e que era amigo seu e que se conserva o original. Ese día procederase tamén no Concello a inauguración da mostra fotográfica do concurso A Vila que inspirou a novela Don Severo Carballo de la Alma Gallega. Vilagarcía exerceu hoxe como sede dunha xornada de convivencia de fútbol praia organizada pola Federación Galega de Fútbol. 120 rapaces e rapazas de 8 a 18 anos deronse cita na praia da Compostela. Ali puideron entrar en contacto con esta disciplina baixo a mirada tamén dos seleccionadores galegos tanto da competición masculina como da feminina. Dende o Concello explican que Vilagarcía foi a sede escollida no sur de Galicia pola Federación para acoller esta xornada de convivencia. No norte do territorio desenvolveuse en Arteixo. Ademais, o goberno local destacou a boa relación que existe entre Rabella e a Federación Galega de Fútbol. De feito, o concelleiro de Deportes apuntou que se están a dar conversas para que a capital arousa acolla algunha competición de fútbol praia próximamente. Temos 120 rapaces e rapazas que están facendo aquí estes adestramentos pois para, probar aquí o fútbol playa. Son rapaces que a maior parte deles pois xogan en fútbol federado e que proban esta disciplina, tendo aquí tamén pois os seleccionadores galegos tanto masculino como femenino. Pois é unha sorte poder ter aquí estas xornadas de convivencia e esperamos, xa estamos en contacto con eles para facer próximas xornadas e incluso poder montar algunha competición, poder facer algo xa neste verán. E Ribeira acollerá este ano a Copa Galicia de Fútbol Gaélico. A cita será o vindeiro 26 deste mes de abril. En ela participarán un total de 20 equipos, 10 masculinos e outros tantos femininos, chegados dende diferentes localidades galegas. O torneo está organizado polo Club Galicia Bealo en colaboración co Concello de Ribeira. O vindeiro sábado 26 de abril celebrarase no Complexo Deportivo da Fiaiteira a Copa de Galicia de Fútbol Gaélico, organizado polo Club Galicia Bealo, en colaboración co Concello. Trátase dun deporte que conta cada vez con maior número de afeccionados na nosa comunidade, unha combinación de fútbol, rugby, baloncesto e ata voleibol. O fútbol gaélico é un deporte que está en auxe aquí no noso país, ademais o territorio do Estado donde máis equipos hai, ademais tamén contamos ca selección galega masculina e a selección galega femenina,
pois que participan en campeonatos europeos e mundiais, como foi no caso no 2015, pois que acordaron o subcampeonato no fútbol gaélico masculino e o terceiro posto na categoría femenina, non? O torneo no que participarán 10 equipos femininos e outros tantos masculinos destaca polo seu terceiro tempo. Que vai ser o récord de participación na Copa Galega este ano en Ribeira. Imos contar con 10 equipos femininos e 10 equipos masculinos como mínimo. Ainda non se pecharon as inscripcións, e xa hai 10 e 10 inscritos. O cual dá idea da cantidad de xente que vai a vir ese fin de semana a Ribeira, que ademais de darlle vida á competición, despois pola noite ha de darlle tamén vida á hostelería galega, porque a hostelería de Ribeira, porque unha das cousas que se caracteriza no fútbol gálico tamén é o noso terceiro tempus, como no rugby. Despois do campeonato, hai moi bo rollo entre todos os equipos, que é unha cousa que nos diferencia mellor de outros deportes onde hai así máis rivalidades un pouco menos sanas, e despois imos brindar todos juntos. Primeiro no terceiro tempo arriba na Fiteira, e despois, pois baixaremos a festa do gaélico ao que é o casco urbán de Ribeira. Dende o Concello destacaron a importancia deste tipo de eventos deportivos, animando a asistir ese día a Fieiteira, a toda a comarca do Barbanza. A entrada será de balde. Pois así imos ir rematando, señores. A actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí. Pasen unha boa Semana Santa.